menos sitios, pero non tan ben. Increíble. Moitas gracias, Bueno, pois eu estou aquí para contarvos unha historia musical, pero unha historia tamén da nosa humanidade, de onde vimos. Entón, eu sei que aquí, en Oural, hai uns 50.000 anos, había un señor que estaba cas ovellas no monte e tiña moito tempo libre. Entón, chegou un momento que estaba soplando por unha palliña que tiña na boca e deuse conta que esa palliña soaba. Ese pastor que estivo aquí fai 50.000 anos en Oural deuse conta que ademais que esa palliña era máis corta, o son era máis agudo. Esa palliña era máis grande, o son era máis grande. Por eso os instrumentos grandes soan máis baixo, máis grave, e os instrumentos pequerrechos soan máis agudo. Este home chegou a tribu aquí que había en Oural, ainda non estaba a fábrica de cemento. Entón, contou na tribu, bueno, fixen aquí un trebello que fai ruido e fai como se faláramos nós, así fai como ondas sonoras, daquelas que non sabíamos que era música. Entón, sempre hai un moi espabilado nas tribus que dice, pero ti cada vez que tocas quedaste sin instrumento, depois como faz para subir moi ben, pero para baixar. Entón dixo que vamos a inventar aquí no Oural un mecanismo que vai a pervivir ata o século XXI, ata 50.000 anos despois desto. E facemos unhos furados a esa palliña que ti fixeches, entón, levantando os dedos, vas a chegar a un son moi agudo, pero despois podemos volver a baixar. Entón, pois fixeron o mecanismo que tocastedes tamén esas flautas de bico, oímos, verdade? Está gripou algo, vamos a dar outro toque. E que estas palliñas do refresco non son como as que había antes, A ver se podemos, Cacholín, a ver se podemos cantar. A ver se me acompañades nesta canción. O conto é que ese pastor do Oural tiña un primo en Foz, na playa. Ese primo estaba un día entre as penas, fai 50.000 anos, intentando comer o bicho que había dentro desta caracola. Entón andaba aí cun pau, tirou incluso o lume, a ver se saía, soplaba, facíalle de todo, quitaba ca man, soplaba. E de repente, eso soaba. Estaba daquelas emigrando por Brasil e que a Coca-Cola lle dixo, mira, vamos a inventar un estilo musical.
que se coñece da humanidade é unha frauta como esta que teño nas mans, que é de oso, que se atopou nunha cova en Alemania. A xente facía, na idade de pedra, facía os instrumentos co que podía, porque tiña man, porque ainda non dominaba os metais. Entón utilizaba, pois podían ser osos, podía ser, por exemplo, unha raquiña de sabudeiro, pero es que son garabuxos, que só ten un furado. Pode saída, pero increíblemente pode facer notas, porque se soplamos en diferentes velocidades, dan melodías diferentes. Aquí, o que fixo aquel mecanismo dos furados, seguramente que non ganaría ningún traballo. Estades como a nós, estamos un pouquiño saturados de internet, entón a veces o inxenio, cando estamos moito tempo cos maquinitas e todo eso, a nosa cabeza non pensa. Isto que teño aquí é un trociño dunha cana. Só fai isto, verdad? Tan sinxelo como isto. Os pigmeos tocan este instrumento que lle chaman idihu e fan cousas con ele que as que fai falta moito inxenio para poder facer música con isto. Ou unha secretaria. A ver, veña, como te chamas ti? Sí, tocouche, veña, Samuel, sal ao escenario. Unha pausa para o noso Samuel. A mí dixeron que aquí tienes o que máis podía botar aire sen parar, que podía soplar sen parar. Seguro? No, verdad. Facemos a ver cantos segundos podes colles ben algo e postas o e a ver canta aguanta, vale? A ver canta aguanta. Venga. Olle aire. Sopla. A ver, ese soplar máis tempo. 3 e... Samuel, mira, Samuel, eu podo botar aire ata mañá non, porque non tenemos que ir xa non casa, pero podo botar aire sen parar. Ti crees isto? Non, verdad, vámonos demostrar. Tírame aquela mano. Non, a que tes no brazo, a que pegar o e cola aquí. Entonces ti eres o notario do colexio de Ourán, Eu non... Se boto aire, sinto a mano. No momento que pare de botar, ti avisas aos teus colegas. Este desa área para de botar. Vamos allá. Atención. Puede comer un poquillo. Vamos a parar porque se non podemos bailar. Entonces esta respiración chamase circular, porque eu nunca paro de botar aire. E cando se me vai a acabar, inflo as fazulas, boto ese pouquinho que me quedei de reserva e rapidamente respiro pola nariz. O que pasa é que xa o teño tan práctica que xa casi non se nota, verdad? Samuel. Os australianos, os aborígenes australianos, fan o mesmo que un instrumento que teñen ali, que se chama didgeridoo, que fan unha corda de eucalipto.
De la India. Na India hai un moi parecido. De la India. De China. Tamén daba respiración. De China. Verdad? E se vos digo este instrumento que teño aquí, se vos digo que é unha gaita, creería. Sí. Sí? Verdad? Pois mirad, a xente solemos de chamar as cousas con nomes que xa coñecemos porque o descoñecido. Por exemplo, nos ao tomate lle chamamos tomate, vale? Pero os franceses ao tomate lle chaman pataca de terra. Porque cando chegaron os tomates da América, a Europa non sabían o que era un tomate, entón dixeron, é unha mazá de terra, unha manzana de terra. Entón, cando chegaron os conquistadores españois a Sudamérica, atoparon que tocaban un instrumento que os indígenas lle chamaban kiusi, que eles lle empezaron a chamar gaita. E isto que teño aquí, que está feito de cera de abella e carbón machacado, sona casi de forte como unha gaita. Increíble, verdad? Conseguir dominar a tecnoloxía para poder facer metal. O metal ven da pedra, ven de minerais, e a base de fundilo consiguen facer instrumentos de metal. Como este que teño aquí, que antes cantaste, que se chama... Bueno, entonces eu vou, porque xa sabedes moitas cousas. Unha cousa. Quedo melón. Se tedes preguntas, podedes vas facer, pero fáciles, porque eu as difíciles non as sei. A ver, este compi daqui ten unha pregunta. Como te chamas? Brais. Brais, a ver, que querías preguntar? Suena bajo o alto? Cal, este daqui? Pois esa é unha moi boa pregunta, vamos a ver agora. Pode soar moi forte, pero tamén pode soar moi piano. Queres tocar ti tamén? Sí. É un pouco grande para ti, A ver, tes unha pregunta? A ver, cal é? Non tes pregunta. Despertamos como soa? Sí! Mirad, é un instrumento que se utilizaba na guerra para dar sinais entre as tropas. Pero a mí eso das guerras non me gusta moito, así que vou intentar... Vamos traer o mar a Ural, parecemos? Que traigamos o mar a Ural. Non! Sí ou non? Tenta ten outro. Tuba. Sabes o que é a tuba? Que é a tuba? É moi
é da familia da túa, pero eso non o sei tocar. Como te chamas tú? E como te chamas? Dani. Mira, os romanos tamén tiñan un instrumento que se chamaba tuba, que era unha trompeta así alongada, e tamén tiñan outra, como esta que teño aquí, que se chama cornu, porque ven do cornu. Os romanos batallaban contra os celtas e outros povos que invadían con este instrumento. Este corno, na Idade Media, empezaron a poñer curados aos cornos. Este que teño aquí, vamos a tocar o medieval. A Idade Media é cando vedes esas películas que hai de cabaleiros e de como que van cas armaduras e todo eso, verdade? Sí. Sempre fago a mesma broma. Fai 50.000 anos en Oural, onte era fai 50.000 anos en Bóveda, e outro día fai 50.000 anos en Viveiro, pero nunca teño ocasión de dicir algo, esa era unha pequena mentira, que tamén é verdade, pero isto que vos vou dicir é verdade, vale? Vos imaginastes alguna vez que vades polo monte e atopades un tesouro, que atopades unha moeda, unha espada bella, un libro antigo, non sei, algo que vos parece que é moi antigo. Pois mirade, este instrumento que teño aquí nas mans atopou un señor que se chama Carlos Tallón, que é de Sarria, e atopou moi pretiño de Sarria, no monte, estaba tirado entre outras moitas cousas, e xa tiña estes tres furados, e tiña este daqui, para poñer un cordón, non lle tocamos en nada. É un instrumento que se tocaba na nosa tradición, na tradición de Galicia, pero perdeuse fai moitos anos, e agora estamos intentando volver a reconvertir, a reconstruir esta tradición que había que tocaban os pastores. Somente sai 8 como este, e 7 está no Museo de Pontevedra e outro teño eu aquí, pero é deste señor. Queredes escutar como soa? Sí. Ademais, vou intentar tocar unha cousa moi coñecida en Galicia, que é a Negra Sombra, que foi recollida cerca de aquí, na Cruz do Incio. A música de Negra Sombra é tamén de aquí. A ver, e os desta zona somos tamén especiais, ou non? A que sí? Estou así a gusto, xa non me levanto. Que vagonetas, Na Idade Media tiñan outros instrumentos que parecían parautas, como este que teño aquí. Mirade que raro, chámase cromor. Que parece? Un parauta, verdad? Un bastón tamén.
hace el ruido tan suave? Este non é moi largo comparado co canis. No, ya, Pero os instrumentos non teñen por que ser... Como te chamas? Catalina. Catalina. Sí, sí. Moi ben. Non teñen por que ser moi largos. De feito, os máis pequeninos son os que máis soan. Isto é un silbato amazónico que utilizan os indios para traer os paxaros. Queres ver o forte que soa? Sona forte, E é pequeniño. Este é un instrumento que soa baixiño porque vai a lingüeta, leva unha lingüeta como a folleña do principio que vai encapsular aquí. Vale, vai metida aí e soa moi baixiño. Eran instrumentos para tocar nas igrexas porque non se podía tocar moi forte. Entón se vía na igrexa cando vai, se algo vai, pois non se pode tocar moi forte. Mirad, non se pode falar moi forte, quero dizer. Hai un instrumento no Renacemento que se chama corneto, que ven da corna que vos enseñei antes. Cansáronse de facer instrumentos que estaban da natureza. Entón, se fixeron en madeira, como este corneto que teño aquí. Quen era Bach? Pois esa é moi boa pregunta, mira. Eu xa coñecía a música de Bach, pero cando tiña 18 anos, empecé a ir ao conservatorio en Madrid, e un amigo meu me dixo, ven que toco o violín e co piano, era. E tocaron unhas danzas romanas que gravei agora, por certo, no disco, e gustoume moito, porque eu non me atopaba tampouco moi cómodo no conservatorio, porque é verdad que me gusta a música clásica, pero tamén, como veño de Galicia, é unha tradición popular, musical moi importante, faltábame un pouco eso. Entonces, Bartók é un dos compositores máis coñecidos do século XX, ainda que tivo unha vida moi desgraciada. Unifica a música académica, digamos, reglada, ca música tradicional, popular, que moitas veces estaba olvidada pola xente. Entón, por eso, teño moita admiración por Bartók. Moi boa pregunta, moitas gracias. Como te chamas? Dani. Vou contar unha lenda. Este instrumento deixouse de tocar fai 300 anos. E tocábase aquí en Galicia moitísimo. Pero cal foi o problema? Que os mellores cornetistas se foron a vivir a Venecia e ali morreron todos dunha peste que había. E entón esta técnica que é moi complexa de tocar como unha flauta e unha trompeta perdeuse. Vos coñecedes todos a flauta do cole, verdad? Sí. No barroco era un instrumento moi empregado e tamén utilizaban a flauta traseira, hoxe en día é de ferro, pero no barroco era de madeira. Pero eu hoxe parei nunha ferretería e comprei un tubiño de plástico e metí un corcho e teño un instrumento, por menos un euro. Seguramente moitos de vos tedes irmáns. Está o irmán pequeno da familia. E está o irmán maior da familia.
había unha gaita. Pero unha gaita un pouco rara, verdad? É unha gaita que ven de Bulgaria, que é un país que está moi longe daqui. Pero nese país, a xente fai centos de anos, xa fixo o mesmo instrumento que fixamos nós aquí. A gaita. De feito, eles se chaman gaita. É casi o mesmo nome que lle poñemos nós. Isto que quere dicir? Que os seres humanos pensamos igual, independentemente do país que sexamos, do color de pel que sexamos, da raza que sexamos, os seres humanos somos todos iguais. Eso xa non faría falta dicilo, pero a veces hai que recordarlo, verdad? Fixade, nunha época onde as comunicacións eran casi que nulas, a xente fixo o mesmo instrumento en Galicia e en Bulgaria. Samuel, vas ter que ir a soplar aquí. Estamos alargando. Cortamos xa? Non! Oye, estades comportando moi ben, É a primeira vez que noto que a xente me fai tanto caso. Bueno, está che gustando, cachorrín? Bueno, todos os instrumentos que toquei son de ben. E en todos hai que soplar, verdad? Ah, en todos non. Eu teño aquí un que non hai que soplar. Chámase gaita, é unha gaita irlandesa, é unha gaita que realmente, ainda que os irlandeses a colleron como instrumento propio, non é irlandés, é inglés. É un instrumento que no barroco fixeron moitas gaitas deste tipo. No barroco, un señor que se chamaba Nicolas Chedeville, que era francés, que estivo unha gaita moi semellante a estas dando voltas por Europa tocando as 4 estacións de Vivaldi. Mira tú, andaba de por aí de solista internacional. E era un dos instrumentos favoritos de Luis XIV, o Rei Sol. Sonaramos porque fixo un chiringuito cerca de París que se chamaba o Palacio de Versalles. Bueno, vamos a meter por aquí. O bo que ten ese instrumento é que mentras tocas tamén podes cantar. Ou podes beber algo tamén. Un viño de auga, verdad? Auga papalleta, verdad? Temos unha pregunta por aí. Moi boa pregunta. Este é o sistema máis sinxelo que tería. Porque despois lle poríamos aí, somos pequenos, eu non dixen nada. Lle poríamos aquí un ronco e faría unhas teclas aí como se fora un órgano. Realmente un órgano de iglesia é un instrumento que podería haber na súa concepción dunha gaita deste tipo. Estamos aí por aquí como se fora a colchoneta. Curiosamente, todos os instrumentos foron progresando no tempo, menos os instrumentos que eu toco. Os instrumentos de dentro del metal, nesta época, ainda fai uns 300 anos, eran igual de rudimentarios que na época dos romanos. Que pasa? Tecnolóxicamente os instrumentos non eran mellores, pero a xente tiña unhas técnicas de tocar que sí que eran. Fai 300 anos, as técnicas que utilizaban serían así. Escoitamos, mirad, dá as notas que daba o corma. Un elefante.
elefante, verdad? Pero había compositores que eran tan hábiles que con esto podían facer música. Tamén despois que a Revolución Industrial foi unha cosa que pasou fai uns 300 anos, 250 máis ou menos. Empezaron a facer instrumentos de madeira de metal. Esas palmas. Queremos dar as gracias por a canción do principio. A verdade é que non me merezco tanto, moitísimas gracias por todo. Vou rematar contándonos unha historia. Hugo López. Bueno. Hugo, que tal? Ven aquí ao meu lado, vente. Ven. Vou che contar unha historia. Tú de onde eres? Mira, hai moitos anos unha guerra moi importante. As guerras son todas moi malas. En esa guerra enfrentáronse os povos dos Estados Unidos. Este instrumento é desa época, de fai uns 150 anos. Os Estados do Norte querían liberar os Estados do Sur porque tiñan esclavos a xente de color. Entón acabou a guerra e este instrumento que na guerra sonaba así. Acabou a guerra, estes instrumentos chegaron a mans da xente que menos cartos tiña, que menos nivel adquisitivo tiña, que era a xente de color, que foran esclavos. Entonces, chegou a Nova Orleans, que era un sitio onde esa xente ainda mantiña as súas tradicións africanas, e ali escoitábanse marchas que podían ser marchas españolas ou francesas como esta. Esta melodía cos seus acentos e crearon un novo estilo musical que se chamou o jazz.
Que se quede tranquilo. Como te chamas? Diego. Diego, que tal, amigo? Acabo de tocar ahora es una trompeta, parece. Si é como un chamase cornetín, pero é unha trompeta. Vale. A ver, por aí temos unha pregunta. Fácil, Canto mide isto? Moi boa pregunta. Mide 3,70 metros. E como é tan longo, teño que facer así redondo. A ver esta rapariga. Cantos tería? Pois teño ahora mesmo uns 200 e pico. A ver, máis preguntas por aí, sí. ¿Cuánto tiempo tardas en hacer? Esa é moi boa pregunta. Pois mira, a primeira vez que faz algo tardas moito porque non o sabes facer. E levoume máis ou menos, calculei unhas 400 horas, o cal é bastante. Agora podería facer un carnes, máis ou menos en 15 días, podería facer un mellor. Samuel, que tal, amigo? A ver, que queres preguntar? Ese está feito de bambú, pero tamén podían facer de osos, podían facer de plumas. Facedes unhas preguntas moi boas, A ver, Brais. Ese non o toquei? No. Mira, este é un corno de antílope que se chama sofá. Que utilizan vos, non sei se tedes esa nave da Biblia. Cando as trompetas de Jericó sonen, derrumbarán as murallas. Tendría que preguntar ao profe. Pois isto tocabas así, e era este instrumento. Ninguna máis? Sí. Cal é o instrumento máis antigo que ten? O máis antigo que me trouxe hoxe porque lle deixei un amigo que posiblemente un cliente que teño do século XVIII. Estamos falando que pode ter uns 280 anos. Pero a corna que non é miña, esta corna que atopou Carlos aquí en Sales, non sabemos cantos anos pode ter, pero seguramente é un instrumento moi antigo, non o sabemos. Claro, Carlos fixe no eu, é novo, pero está baseado nun instrumento que xa soaba na terra fai 4.500 anos. Ese instrumento que estás aí? Carlos, non sueltas? Bueno, ese ainda pesa bastante. Todos sabedes como se chama ese instrumento. É da familia da tuba. Se o saxofón o inventou Adolf Sax, este inventou Sousa. Entón chamarase Sousa Fon, moi ben. A ver, esa é moi boa pregunta. Diga, o carnis este que teño aquí está feito de latón. Todos os que se atoparon están feitos en bronce. Que quere dicir isto? Que non o sabía de latón? Sí que o sabía de latón, pero o latón a terra polio. Vale, degrádase. E o bronce non. Onde atopaste o carnis? Non, o carnis fixe no eu. Baseei en unha moeda romana para facer. É verdade. Cantos instrumentos fixeste? Cantos instrumentos fixen? Pois non o sei, pero entre os que teño na casa aquí, o mellor fixen uns 40 ou 50 instrumentos. Como son O sousafón? O sousafón sona como unha tuba. Eu non o sei tocar, pero como nos estades portando tamén, vou non intentar. A ver. Calfón? En teoría este, pero Carnis ten unha cousa que aquí non o podemos ver, pero fora sí que se ve. O Carnis ao elevarse por encima das cabezas da xente, a onda sonora nunca tropeza no suelo, tarda moito en tropezar. É un instrumento que parece que sona menos que este, pero cando sales a intemperie, escoitase moi longe, porque o suelo tarda moito en absorber o son. A ver, Daniela, tes alguna pregunta? Sí.
No. ¿Sí o no? A ver, por ahí. Aquí tenemos a bailarina. A ver, levántate. ¿Qué querías preguntar? Pues mira, está feito de coiro, está feito de algo de metal leva, de madeira. Mais? O que máis me costou facer? Pois non o sei. Deixe-me pensar. Pois o mellor... Mira, o instrumento que máis me costou facer non, pero vou dicir cal é o máis difícil de facer. Por exemplo, a cabeza do Carlos é o máis fácil de facer. É o máis fácil. O máis difícil é este. Esta parte de aquí é super difícil de facer. Vale, e os tubos tampouco son fáciles de facer, porque os fago a mão. Pero a cabeza, o mellor é que é o máis divertido, pero é o máis fácil. O máis difícil é facer as curvas. As curvas son moi difíciles. Facedes preguntas moi boas, Debedes ter un profe de música moi malo, Verdad? A ver, que máis preguntas hai por aí? Brais. O sousafón está feito de latón. Os instrumentos de metal son facer de latón, porque é unha combinación moi boa entre que non é moi caro e soa bastante ben. Por aquí... ¿Cuál instrumento que tú tienes que más te gustó? Sí, eso, pregunta. Todos me gustan, porque agora, por exemplo, me gusta moito o blues e ese que é chino, porque estou tocando, estou descubrindo. Todos me gustan. Quizás o corneto é o instrumento casi que máis me gusta, e o máis especial para min é a corna esa, porque é un instrumento original, que foi a tocou no monte. Sabedes que en Noruega, en Suecia, tocan ainda ese instrumento moito? E puxenme en contacto con xente dali e non se creen, a xente cando vou por aí non se creen que eso foi a topar no monte por unha persoa. É increíble, realmente que é increíble, pero é verdade. A ver, espera, que estaba aquela raparigana, Caterina. ¿Por qué te interesaste tanto en los instrumentos antiguos en vez de los de ahora? A mí realmente os de agora son os que me interesan, pero para coñecer o noso presente e o noso futuro, para saber onde vamos, é necesario coñecer o pasado tamén. E o pasado a veces é moi atraínte, porque son épocas remotas. E cando era pequeno quería construir unha máquina do tempo, e non o conseguía. E a música é a única máquina do tempo que existe, porque o corno este ten as medidas exactas que se atopou en Pompeia. E podemos sacar, como non ten cordas, non ten nada que se degrade, podemos sacar o son que o romano fai dos milagros. Como? Fora, o Carlos, hasta onde chegaría o son? Pois, vouche dicir, creo que chegaría na Espereira, que é onde é a miña abuela. Probámoslo logo, vale? A ver, por aí, preguntas. O corno é máis largo que o Carlos. De latón. É unha aleación de metais. A ver, por aí. Dime. Si, eu atopei instrumentos, sobre todo en bares, en sitios onde non sospeitas que pode haber un instrumento. Incluso teño amigos que me mandan fotos de mira que instrumento atopei en tal restaurante e tal, e despois con ali, con gaño de comer, tamén miro po instrumento. E vouche dicir máis, fai pouco en Madrid, nunha charla con maestras, chegou un señor e regaloume unha trompeta que estaba feita de tibia dun hueso dun ser humano. Xa me levaba a perseguir ese señor para darme a usar. Eu xa regalei por aí. A ver, por aquí. Pois pesará uns 15 kilos, máis ou menos. Como? Que colla tuvo para chamar a baleas? Tú sabes que as baleas son os animais, cando unha balea morde, leva dentro de si dióxido de carbono, que é algo contaminante, e leva ao fondo do mar. As baleas axúdanos a que o planeta este máis limpo. Desgraciadamente, os seres humanos, cando vamos a comprar ao supermercado, collemos moitas bolsas de plástico, pois non hai que coller tanto plástico.
menos bolsas, porque as bolsas contaminan, e fan que morran as baleas. A ver, vamos a ir rematando cas preguntas, 3 preguntas máis, venga. Parece? Cala, querido. Pois mira, ese está feito de un pelexo de unha abella e de madeira. De que está feito o corno? De latón. O sonido. É que é moi curioso. Vamos explicar unha anécdota. Unha vez que estaba tocando na Plaza Maior de Lugo, e eu vivo na zona das universidades, que está como a 2 kilómetros. E un amigo meu quería ir a vernos, porque tocábamos na rúa, pero tocábamos en acústicos, en amplificación. E ele estaba chegando e dice, increíblemente estaba escoitando o sonido do carro dende a 1 kilómetro, así, o escoitaba perfectamente. E pasou outro caso moi curioso. Unha vez en Francia, nun bosque cheo de árboles, había un señor comigo que tocaba unha gaita que sonaba moi forte. E que xa sabedes que cando tocades algo nun bosque non son moi forte, porque as árboles apagan. Sen embargo, toquei o Carnis e retumbaba. Non sei moi ben por qué, pero eu creo que o Carnis ten unha onda sonora moi aberta. Entón, escúrrese entre os obstáculos, sabes? E os que teñen as ondas máis pequeninas son rapidamente absorbidas. Que te gusta máis, os instrumentos de agora ou os do pasado? Todos. Eu non defendo ningún nin outro. Pero sí que me axudan os instrumentos do pasado a tocar dun xeito diferente os instrumentos de agora. Brais. Que chega máis longe. É que non sabería responder ben esa pregunta. A ver, por aí. Cal foi o primeiro instrumento que tiveste? Mira, o primeiro instrumento que toquei foron os platillos que tocaban na banda do meu povo. Despois era un instrumento moi vello. E o primeiro instrumento que construí foi unha trompeta como estas no traballo de investigación de final de carreira. Casi que fixe cas millas manos. Porque quería ter unha e non tiña cartas. Entón, como tiña que facer o traballo final de carreira e quería tamén ter algo de recompensa, pois fixen ese instrumento. E o que vos quero dicir con iso é que a veces hai que facer as cousas que nos mandan no cole, claro, verdad? E hai que facelas con cariño, porque xa que nos poñemos a facelas, non perder o tempo, que sirvan para algo, verdad? Bueno, vou rematar. E quero rematar a última pregunta. Cal xa animou a facer arribar un instrumento velho? Non me animou nada, pero foi unha necesidade que eu tive e despois, mira, en Galicia conviven a música clásica e a música tradicional. Entón, eso foi unha mezcolanza que me fixo ir a ver como éramos origen das nosas músicas. Vou rematar o concerto. Ben vistedes que todos os instrumentos sonaban, verdad? É moi importante que aprendades a facer unha cousa na vida, que é o ridículo. Vale? Por exemplo, mira, vos poñedes nerviosos porque hai un exame. Vos poñedes nerviosos porque me gusta esta chica ou me gusta este chico. Sempre queremos dar a nosa mellor versión de todo. Este teño que soplar, claro que sí. Pero este instrumento non o sei tocar. Pero vou intentar para que vexades que facendo o ridículo tamén se pode disfrutar. O conto que hoxe, cando recollín este instrumento na miña casa, no meu rocho, había un enanito por ali, rojo, un pantalón verde, escondido entre todos os instrumentos, para non deben ser ensoñacións miñas, o vexo a veces. Eu creo que se esconde, creo que o enanito ese se esconde en algún sitio, ¿Qué pasó? Pero que anda por aí. Anda.
dixo unha persoa que iban a traer un DJ. A ti!